de os seus dereitos. Como sabedes, cada ano a Administración permite que as e os contribuintes decidan o destino do 0,7% dos impostos que se recadan mediante o IRPF. 107.069 euros máis que o ano anterior. Maila aumento de recaudación, 698.443 persoas aínda non marcan o xe solidario. Se destinen íntegramente a programas desenvoltos por entidades sociais. A transparencia na súa xestión pode obxectivarse a través das diferentes convocatorias da Xunta de Galicia, Política Social e Igualdade, Sanidade e Voluntariado e Xuventude.